Gracias, señor presidente. Señor Núñez, agradecemos que queira vostede aquí falar de engañar a xente, ter a oportunidade de contestar sobre os seus propios engaños e os do seu goberno ao conxunto da poboación de Galicia nesta pregunta que lle facemos. Mire, precisamente a semana pasada a Fiscalía de Medio Ambiente do Tribunal Superior de Xustiza dicía nun informe que non hai nada de tramas incendiarias, non hai nada de terrorismos incendiarios e, polo tanto, pensamos que vostede agora ten a obrigación, ou desde logo vai ter a oportunidade de explicar o porqué de campañas como esta que realizou durante o mes de outubro de 2017, onde se gastaron 80.000 euros en anunciar a bombo e platillo a existencia de tramas de terrorismos incendiarios, así en plural, de terrorismos. Queremos saber si, unha vez que a Fiscalía do Tribunal Superior de Xustiza dixo que non había nin tramas nin terrorismos incendiarios, si van vostedes a facer outra campaña institucional pagada nos medios de comunicación desmentindo esa información para saber tamén en que se basearon para construíla. Poderá explicarnos eso? Seguramente non poderá explicarnos, polo tanto, En Marea farao por vostede. Vostedes foron incapaces de xestionar unha catástrofe ambiental cos recursos dispoñibles e pensaron que era moito máis fácil xestionar a opinión pública que xestionar cos recursos dispoñibles a catástrofe. E por iso, durante o domingo negro da vaga de lumes, vostedes decidiron, en primeiro lugar, ocultar a información. Decidiron poñer unha TVG a funcionar, a repetirnos o luar unha e outra vez, o Land Rover, a poñernos Galicia en goles para que a xente non se enterase do que pasaba. Pero sí, a xente sabía o que pasaba porque case 1 millón de galegos percibiron polos seus propios sentidos que era o que estaba acontecendo. Non colou. E como non colou, idearon outro plan, o de botarlle a culpa a alguén, xa que non podían ocultalo, polo menos botarlle a culpa a alguén. E entón inventaron unha campaña na que creaban un enemigo exterior e común para eximirse vostedes de toda a responsabilidade. Cal foi o problema? Que veu a Fiscalía agora a desmontarlles os seus argumentos. A Fiscalía vén de confirmar que non hai terrorismo incendiario, que non hai trama. O que había era unha tramolla do Partido Popular de propaganda para ocultar a súa propia ineficacia, a súa propia ineficiencia e a súa incompetencia á hora de xestionar unha catástrofe. Pero a tramolla era de cartón pedra e ardeu cos lumes. A Fiscalía desmontoulle esa tramolla e, polo tanto, quedaron vostedes en evidencia a súa incapacidade de xestionar os recursos dispoñibles, de coordinar os efectivos e de protexer a poboación. O peor de todo é que foron incapaces de protexer o seu país e, polo tanto, unha vez que quedaron ao descuberto, decepcionaron. Decepcionaron que non fosen capaces de xestionar os recursos dispoñibles. Decepcionou que vostede non puidese comparecer na televisión pública o domingo para dar explicacións, decepcionou que utilizasen a TVG para manipular a información pública e decepcionou que non fosen posteriormente capaces de xestionar ese sinistro. Pero, sobre todo, o que decepcionou é a mentira, utilizar a dor das vítimas engañándoos con causas falsas para facer oculto a súa verdadeira situación, que era a incapacidade de xestionar a crise. A pregunta é clara, cree vostede que con propaganda pode borrar o seu fracaso como gobernante? Moitas gracias. Gracias, señor Villares. Resposta do presidente da Xunta. Gracias, señor presidente. Fala vostede de rigor cando fala de terrorismo? Sí, quere falar de rigor? Falemos con rigor. Mire, vostede dixo que era, e acaba de ratificarlo nesta Cámara, que esos eran para vostede actos de terrorismo. Dixo de feito o 19 de outubro que como eran actos de terrorismo, vostede collería e indemnizaría as vítimas como vítimas de terrorismo. Realmente o que fixo foi xogar ca dor das vítimas e facer propaganda. Quere rigor? Voulle dar unha lección de rigor. Mire, aquí ten o boletín oficial do Estado, a Lei 29/2011, no seu anexo primeiro establece cales son as indemnizacións ás vítimas de terrorismo. E en caso de falecemento son 250.000 euros e en grande invalidez 500.000. Boletín oficial do Estado. Diario Oficial de Galicia do día 30 de outubro de 2017, despois das súas afirmacións ratificadas nesta Cámara. As vítimas do terrorismo recibirán 75.000 euros no caso de falecemento e de incapacidade permanente absoluta. O rigor se escribe no Boletín Oficial do Estado, señor presidente, e vostede fixo propaganda falando de terrorismo, hoxe volveu a reivindicar aquí, volveu a decir que as vítimas serían tratadas como vítimas de terrorismo e desde logo da súa propaganda aos seus feitos hai un tramo moi grande. Ningunha vida se pode pagar con ningún diñeiro, pero cando vostede fai unha aseveración e cando vostede adquire un compromiso ten que cumplir ca cidadanía de Galicia, non pode mentir, non pode engañalos e moito menos nun tema tan sensible como é xogar ca dor das vítimas, que as vítimas e con toda a sociedade galega
con toda a sociedade galega. Foi a xustiza, neste caso a Fiscalía, a que os desmontou a vostedes unha vez máis, a que desmontou a súa tramolla, que lle quitou as cores ao Partido Popular, a xustiza. Por eso vostedes non queren que a xustiza funcione ben. Por eso vostedes están interesados en que continúe o conflito da xustiza. Onte mesmo, en Lugo, foi suspendido un xuízo contra o alcalde de Barreiros, imputado por corrupción, sí, do Partido Popular, sí, por corrupción urbanística. Isto era o que querían vostedes, o colapso da xustiza para que non se puidesen seguir os casos de investigación por corrupción contra o Partido Popular. Silencio. Con máis condenados por corrupción, silencio, por favor, como sucede, por exemplo, co alcalde de Palas, condenado por prevaricación e por acoso a unha funcionaria, os que vostedes manteñen no poder co apoio do Partido Popular. Déixense de excusas e resolvan a folga da xustiza conforme os criterios que estableceu por unanimidade esta Cámara. Acepte as súas reivindicacións. É unha cuestión non salarial, senón de servizo público. É unha dotación de prazas para que a xustiza funcione mellor. É non discriminar a traballadores que estaban facendo o mesmo traballo que outros. É non roubarlle a xente cando enferma, que vostedes están quitando a mitad do seu salario. Si, e ademais tamén é recuperación de dereitos salariais. Explíquelle vostede, non solamente ás funcionarias e funcionarios de xustiza, explíquelle a todos os funcionarios e explíquelle a toda Galicia por que vostede se sube o soldo un 7,5% a vostede e a todo este goberno mentres lle recorta dereitos aos funcionarios. Silencio. Remate, por favor. Por que? Por que para os traballadores e traballadoras sacrificios e por que para o goberno beneficios? Moitas gracias. Gracias, señor Villares.